Ola, papalibros. Tal e como dixemos no grupo de WhatsApp de Xuvenil, imos intentar facer uns pequenos vídeos de menos de 2 minutos presentándonos e comentando como nos axuda a lectura a pasar este confinamento. Pois eu preséntome, son Susana Losada, profe, coordino varios clubes de lectura papalibros, encántame ler, e o primeiro que teño que decir é que o confinamento non me está deixando o tempo que me gustaría para a lectura. Teño un montón de cousas que facer e gustaríame ler máis, pero bueno, non está mal. Que leín? Pois varias cousas. Unha delas, que acabei aí apenas unha hora, é este libro, O conto da criada, de Margaret Atwood, esta escritora canadiana que a mí me encanta, que xa coñecía de outras obras, e que é un libro moi coñecido porque se fixo unha serie de televisión que tivo moito éxito. E ademais, en outubro deste ano pasado, publicouse unha secuela. Este libro foi escrito en 1985 e pareceme unha pasada que Margaret Atwood escribira isto nesa época. Pareceme unha auténtica visionaria. Que nos describe? Pois unha distopía que se dá nos Estados Unidos despois dunha guerra onde se establece un réximen teocrático e patriarcal, onde as mulleres están sometidas e perden todos eses dereitos que adquirimos durante os séculos XIX e XX. A voz narrativa, que é o que máis me gusta, é unha criada, unha muller que ten unha función meramente reproductiva, que recorda ese pasado normal, que todos agora mesmo estamos recordando o pasado normal, poder salir da casa. Bueno, pois esta criada tamén nos recorda, e ao mesmo tempo ese día a día opresivo no réximen, e como ese réximen a vai mirando pouco a pouco hasta que ela vai atopando pequenas válvulas de escape. Pois este libro gustou moi moito, seguramente do próximo que vos fale, se me animo, porque facer vídeos é un rollo, será un cómic.